pouquiño o que queremos é hoxe adiantar o calendario que temos previsto facer desde esta sectorial e desde esta área para as próximas fechas e un pouquiño facer un pouco de análisis de sector. En primeiro lugar, deixo a palabra a Iván para que faga unha breve exposición da situación na que se atopa o sector e depois partimos coa segunda parte, que é un pouquiño as reivindicacións e o calendario que pretendemos poñer en riba da mesa para as próximas semanas e incluso meses. Bueno, bons días a todos. En primeiro lugar, vou facer un pouco o análisis do sector. En Galicia temos 20.000 explotacións de carne, das cales 8.000 están escritas en ternera gallega. 6.000 explotacións desas 8.000 serían as que consideramos explotacións profesionais, que serían as que teñen en torno a que superan as 20 reproductoras. O 32% desas explotacións atópanse en zonas de montaña, que serían en torno a 2.500 explotacións. Esas zonas de montaña son as zonas máis despoboadas e máis envellecidas de Galicia, co cual estas 2.500 explotacións representan o motor económico deses concellos onde hai unha gran despoblación e un gran envellecemento. E a idade media dos titulares das explotacións de carne en Galicia englóbase nos 55 anos. Coa subida dos insumos que tivemos neste último ano, sobre todo, estáse a producir por debaixo do coste, ou estáse a vender, perdón, por debaixo do coste de produción. A día de hoxe, o coste medio de producir un xato supera en 150 euros a principios do 2020. Estánse a vender os animais polo mesmo precio que fai 20 anos. Todo isto supón un problema para a continuidade das explotacións, xa que tanto os titulares ou as explotacións que están de vello como os mozos que se incorporaron recentemente non están perdendo diñeiro directamente. E estes últimos, os que se incorporaron recentemente, atópanse con un problema a maiores, que aínda que queiran abandonar a explotación, non poden, xa que teñen compromisos por axudas de incorporación, por planes de mellora, etc. A maiores tamén nos atopamos con un problema moi grande que xenera o relevo xeracional, xa que se a cousa no sector sigue así, non vai haber xoves para facer o relevo xeracional do sector, co cual moitas das explotacións van desaparecer. E isto vai xerar unha cadea de despoboación, envellecemento, aumentando o problema que xa existe nestes concellos que son os máis afectados. Bueno, pola miña parte, pois, paso a José Ramón a palabra para que continúe. Vale, vamos a ver, eu creo que bueno, é unha foto bastante preocupante, é unha foto que vimos facendo xa da realidade do sector desde fai un tempo, e a realidade é que o tempo vai na nosa contra, o tempo vai sempre na contra das explotacións porque estamos asumindo, o decía Iván, unhas pérdidas que están deixando vacías as arcas ou que nos están obligando a endeudarnos en cantidades importantes nun sector que viña, e eu repito sempre, xa dunha situación atrasada moi delicada, é dicir, este sector leva cos mesmos precios nos últimos 30 anos e leva cun recorte paulatino das axudas públicas ou do pago pola función medioambiental que facemos desde un tempo xa bastante importante. Por lo tanto, eu creo que chegado a este momento, nos hoxe o que queremos é deixar claro que necesitamos ou vamos a dar un tempo de diálogo no sector que concluirá o día 8 de xaneiro e Unións Agrarias o día 9 de xaneiro empezará as accións reivindicativas no sector da carne, porque entendemos que non temos máis tempo. Por lo tanto, vamos a darnos un tempo de diálogo
hasta o día 8 de xaneiro, e o 9 de xaneiro empezaremos a campaña de movilizacións dedicada única e exclusivamente ao sector da carne para intentar buscar solucións se antes non somos capaces de atopar. O que queremos facer é centrarnos en dúas vías paralelas que queremos levar da man e que teñen que dar como resultado o incremento nunha cantidad importante de ingresos nas explotacións de carne. Por un lado, temos que centrarnos nas distintas administracións responsables do sector que temos ahora mesmo en Galicia. En primeiro lugar, a administración que ten as competencias transferidas e a que nos queremos dedicar e na que queremos primeiro traballar diante da Xunta de Galicia. Temos que decir que hai algo moi anómalo e moi preocupante neste sector, e é que os precios a nivel nacional aumentaron no último ano en torno a un 29%, mentres que en Galicia aumentaron un 7,5%. Por lo tanto, algo estamos facendo mal en Galicia, algo está pasando e algunha responsabilidade ten que ter a Xunta de Galicia ante unha situación que non vai paralela á situación de precios do resto do mercado nacional. Para ir centrando, nos estamos poñendo en riba da mesa e necesitamos de xeito inmediato unha axuda directa á renta igual que a que hubo ano pasado. Non hai ningunha razón de peso para este ano de negarlle aos produtores de carne, aos gandeiros, unha axuda que o ano pasado tuveron. A situación de precios é moito peor porque a problemática que generou as axudas COVID súmase de xeito moi importante a problemática que estamos a sufrir agora polo suma dos costes de produción. Por lo tanto, de xeito inmediato, a maior brevedade posible, reivindicamos ahora de xeito dialogante e a partir do 9 de xaneiro de xeito non dialogante, sino xa máis reivindicativo, unha axuda directa á renta das explotacións. Por outro lado, necesitamos un plan de viabilidade para o ano 2022. O ano 2022 vai a ser un ano moi difícil para poder pasar as explotacións de carne. A partir das primeiras edades de xaneiro, por desgracia, vai haber, supoño, que unha baixada de precios importante e necesitamos poñer en marcha de xeito inmediato un plan estratégico para o ano 2022. Este plan estratégico, desde o noso punto de vista, estamos dispostos a falalo, pero ten que pasar por as axudas directas do PDR, centralizalas nas explotacións de carne e nas explotacións de carne que teñen vacas nodrizas. É dicir, tanto as axudas de alta montaña como as axudas agroambientales do ano 22, temos que ser capaces de conseguir que as explotacións as cobren no primeiro trimestre do ano 22. De xeito anticipado, as tramiten e as cobren de tal xeito que esta pérdida de renta que vai a sufrir pola caída de precios a suplamos por esas axudas directas neste ano de transición que temos nas axudas de PAC. Estamos dispostos a falalo, pero sempre co espírito de buscarlle unha axuda que implementa a renta destas explotacións de carne, porque no primeiro trimestre do ano van a sufrir unha caída de precios porque, desgraciadamente, o precio da carne é un precio cíclico e neste primeiro período dos anos normalmente se produce esta caída. Esa axuda, repito, temos que ser capaces de anticiparla, de solicitarla e anticiparla ás explotacións, ou que as explotacións teñan maneira de poder solicitar un anticipo para que a cobren en torno ao primeiro trimestre do ano. E tamén é certo que temos que reivindicar da Administración Central, do Ministerio que poña en marcha as mesmas axudas que vai a poñer o que anunciou o ministro outro día para o leite. Se a situación das explotacións de leite é delicada e ele está disposto a mobilizar axudas, as explotacións de carne non estamos pasando nada mellor, eu penso que igual ou peor, e polo tanto exigiremos que de xeito inmediato poña en marcha as mesmas axudas que xa anunciou para o sector lácteo. Por outro lado, en cuanto ao que é a situación de precios, é dicir, nós temos claro que esta situación se vai arreglar cando os precios se recuperen e temos claro que as axudas é un parche imprescindible
que non fan máis que reconocer a labor medioambiental que as explotacións realizan, como decía Iván, naquelas zonas demográficamente máis delicadas, fixando poboación, pero que a recuperación deste sector ten que pasar por unha recuperación de precios. En este sentido, estamos traballando e queremos seguir traballando porque o buque insignia da comercialización de carne en Galicia sea a ternera gallega suprema. Necesitamos poñer en valor o que é a ternera gallega suprema en Galicia. E iso pasa por revalorizar a marca e que sea o buque insignia da comercialización da carne en Galicia. Esta revalorización, evidentemente, pasa por convertir un produto premium en un produto delicatessen, é dicir, que a ternera gallega suprema teña o reconocemento no consumidor que debería ter, e é evidente que para facer iso temos que ser capaces de dar a coñecer esta marca en toda Galicia, aos consumidores de Galicia e, sobre todo, algo moi importante no que estamos centrando os nosos esforzos ahora mismo nas vías de negociación que temos abertas coas empresas e, sobre todo, coa distribución, e que evitar a banalización do produto. Estamos detectando que en algunhas áreas de distribución existe o produto ternera gallega e incluso o produto ternera gallega suprema como un produto de reclamo, e iso o temos que cortar de xeito inmediato. O vamos a cortar de xeito inmediato. Necesitamos unha recuperación de precios da ternera gallega suprema no punto de venta. Non é de recibo que teñamos ahora mismo en Galicia o precio da ternera gallega suprema ao mesmo precio que o precio das carnes genéricas. Se o pasamos ao mundo dos viños, estamos dicindo que teríamos o precio dun viño de mesa máis ou menos ao mesmo precio que o precio de un viño de denominación de orixe, e iso temos que evitalo de todas maneiras. Por un lado, estamos nos reunindo coa distinta distribución galega e, pois eso, no que queda de ano, temos que ter un plan para valorizar, darlle valor a ese produto que, repito, é un produto delicatessen e é o buque insignia da produción de carne en Galicia. Ese valor que recupere no punto de venta o produto top da gastronomía galega, da carne galega, ten que ser para recuperar os precios da produción. E esa é a estrategia que vamos a seguir. Repito, hasta o día 8 de xaneiro, de xeito dialogante, intentando buscar solucións, e a partir do día 9 de xaneiro, de xeito menos dialogante e con campañas máis de concienciación coa opinión pública. Decir tamén que algo terá que decir a Xunta de Galicia e algo terá que decir a Indicación Xeográfica Protexida ternera gallega no tema da revalorización da Suprema. Necesitamos poñer en marcha de xeito inmediato unha campaña de promoción para informar aos consumidores, aos clientes e aos posibles consumidores das bondades e da diferenciación que ten a ternera gallega suprema. E necesitamos poñer tamén de xeito inmediato un plan de dinamización da ternera gallega fora de Galicia. E a ternera gallega suprema é moi apreciada fora de Galicia e non somos capaces de levala ao punto onde a aprecia. Eu creo que temos unha folla de ruta complicada, temos claro o que temos que facer e esperamos que nos demos resultados, esperamos tamén co apoio de todos vos e, repito, manteremos o diálogo hasta o día 8 de xaneiro e a partir do día 9 de xaneiro, se non hai unha solución estrutural para este sector, empezaremos as campañas de movilización. A subida de ternera gallega, das cotizacións de ternera gallega desde principio de ano hasta principios de diciembre é do 7,5%. E a subida da cotización de carne do mercado de Santiago fora de ternera gallega é dun 13,5%. É dicir, non hai unha... É dicir, o normal é que a subida fora polo menos igual. O normal é que ternera gallega subira un pouco máis correcto, pero polo menos que fora igual. O produto genérico subiu de precio 3 veces máis que o produto amparado pola IXP. E a reflexión que facía é algo terá que ver a política da Xunta de Galicia en este tema
para que esta carne non suba e o resto da carne suba. E algo tenemos que facer para evitarlo, porque senón vamos a chegar a unha situación donde o precio do genérico é o mismo que o precio do produto amparado. E iso é a morte de cualquier ISP ou de cualquier denominación de orixe. Hai un problema que eu creo que é de monopolio, por un lado, da distribución galega e por outro lado da industria galega. É dicir, non hai libertade de mercado e os precios están atrapados. Eu, xa digo, son gandeiro, pero entendo que a cousa debe ir por aí. É dicir, hai un problema no canal de comercialización que non funciona e que non deixa libertad para que os precios se comporten como se deberían comportar dun xeito normal.